a presencia dun piquete de tres compañeiros, pois nun centro, neste caso de Gadis, pois termina nunhas condenas de tres anos cando ali non sucedeu nada diferente ao que sucede en calquer outro piquete ou en calquer outro centro de traballo. Nós entendemos que esa sentenza, xa o dixemos no seu momento, era unha sentencia con ese carácter político e ideolóxico de reprimir e dar un escarmento, sentar un precedente de cara a todos aqueles compañeros e compañeras sindicalistas que participan nos piquetes e teñen unha actitude activa ante os conflitos dos traballadores e das traballadoras. Parece-nos, ademais, que é importante que todo o que é a implantación deste modelo de capitalismo neoliberal e de todas as políticas de axuste que se están a facer de recorte de dereitos á clase traballadora, pois vai acompañado paralelamente deste proceso de criminalización do que é o movemento obreiro. Unha criminalización, ademais, de un movemento que eles saben que é moi importante nestes momentos, con todo o que está a caer en Europa, de forma moi especial nos países da periferia de Europa. O movemento sindical é unha peza clave e prácticamente do pouco que ten capacidade para facer frente a todo o que son estas políticas de ataque ao que é a clase traballadora, de recorte de dereitos, de políticas antisociais, e, polo tanto, hai que criminalizar o movemento sindical, o movemento obreiro, por diferentes vías, tanto desde o punto de vista ideolóxico como desde o punto de vista político. Durante moito tempo aquí intentouse nos convencer de que o capitalismo era o único modelo económico e social posible, de que aquí non existen xa clases sociales, se non existen clases sociales non existe loita de clases, e se non existe loita de clases, pois as organizacións sindicales que temos como función fundamental defender os intereses da clase traballadora, pois pasamos a ser algo obsoleto e que non ten razón de existir. E nós pretendemos, precisamente, con esta acción, desta folga de fame, e posteriormente con esa manifestación a nivel nacional, pretendemos precisamente denunciar todo isto, o intento por parte do poder de desmantelar o movemento sindical e desmantelar todo o que son movimentos sociales opositores a estas políticas tan profundamente antisociais e antiobreiras, que vai pola vía, xa digo, do traballo ideolóxico, pola vía da represión utilizando o aparato judicial e a Fiscalía, e tamén pola vía da modificación do Código Penal. Eu creo que todos os integrantes do movimento sindical e do movimento obreiro, as organizacións que conformamos eso, somos plenamente conscientes desta situación e de por que se adoptan este tipo de medidas, pero tamén somos plenamente conscientes que nós aquí temos un papel que cumplir, que é a defensa dos intereses da clase traballadora, e, polo tanto, vamos a seguir facendo con todas as consecuencias, independentemente desta política represiva por parte do goberno.